Bo día a todos. Seguimos co programa de hoxe e van tratar as ponentes que están aquí ao meu lado un proxecto autóctono, un proxecto desta casa, un proxecto pioneiro, e cando digo desta casa, refírome a esta casa na que estamos, un proxecto nacido aquí no Consello da Cultura Galega. Van nos falar do arquivo da emigración. A emigración, ese término tan actual hoxe, coas emigracións, migracións en xeral, cos movimentos de tantas e tantas persoas movidos, pois moitas veces por mor da guerra, por mor da fame, que está en todas as páxinas. Pero aquí en Galicia, concretamente de xeito fundamental no século XX, adquiriu, e hoxe tamén, adquiriu pois unhas dimensións especiais. A emigración parece ser tamén pois unha etiqueta que unimos aos galegos, non? E entonces vannos falar un pouco de como se organizou, como naceu o arquivo da emigración, cuáles son os seus obxectivos, isto de conservar a memoria da emigración que tanto significado ten para a nosa cultura, e de constituirse nun centro de documentación e investigación e difundir e promover estudos relacionados coa emigración. Algo importante porque é moi curioso, xente da miña idade, que compañeiros meus que son netos e fillos de emigrantes, que eles non emigraron, pero que curiosamente seus fillos sí que están emigrando na actualidade, non? Entón, un pouco cuáles son as causas e todo. Entón, dese tema van nos falar Carolina García Borrazás, que é licenciada en Ciencias de Educación pola Universidade de Santiago de Compostela, realizou os cursos de doutoramento no programa de investigación social, fontes e métodos, colaboradora en múltiples proxectos, non vou especificar porque nas vosas carpetas tedes pois a biografía de cada unha das técnicas que nos acompañan aquí, e decir que é especialista en estudios migratorios e análise demográfica e que é técnica superior en xestión de documental do arquivo da emigración desta casa do Consello da Cultura Galega dende o ano 1995. Por outro lado, María Teresa García Domínguez, que é licenciada en Xeografía e Historia, na especialidade de Historia Contemporánea pola USC tamén, que realizou cursos de doutoramento no programa de Estudios Contemporáneos. Participou tamén en diversos proxectos de investigación da USC e traballa dende o ano 1998 no Arquivo de Emigración do Consello de Cultura Galega. É autora tamén de varias publicacións e especialista no tema do que nos van a falar. Pois, tendes a palabra. Bueno, bo día. Antes de nada, queríamos agradecer aos membros da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega que nos convidasen a participar nesta xornada, sobre todo porque para nós é unha canle para difundir o proxecto de recuperación documental e fotográfica dos fondos particulares dos protagonistas da nosa emigración e das súas familias. Toda aquela documentación que conservan as familias e que pode perderse, pois queremos recuperalas, polo menos intentar conseguir centralizalas no Arquivo da Migración Galega. Ata agora, o Arquivo da Migración Galega centrábase máis en acoller, en salvagardar os fondos das sociedades de migrantes, de organismos internacionais ou de organismos mesmo do territorio galego e español que tuvesen todo que ver coa emigración galega, pero agora intentamos abrirnos un pouco a ese novo campo. Miña compañeira vailles a falar concretamente do proxecto, Carolina, e eu, en principio, vonlles a dar, espero que breve, unha breve, bueno, as características propias do que son o arquivo, no que nós estamos traballando a diario e dos fondos que temos. O Arquivo da Migración Galega naceu no ano 1992 como un programa de ponencia de cultura galega no exterior do Consello da Cultura Galega coa intención de converterse nun centro de documentación, foro de debate e espazo aberto para todos os investigadores e persoas interesadas no estudo dos movimentos migratorios e, en definitiva, para toda a sociedade galega.
como ben dixo Bieito, a emigración é algo consustancial ao pobo galego e é moi raro a familia, a persoa que non ten experiencia migratoria, fosen os seus avós ou os seus pais ou incluso agora eles mesmos como protagonistas do fenómeno. O ámbito de actuación, xa o seu nome o di, é a emigración galega, pero tamén temos os movimentos, todo o tipo de movimentos migratorios. Na nosa biblioteca non só priorizamos os libros sobre emigración galega que se editan, sino tamén sobre emigración de españois, de outros países, etc. Porque, claro, os movimentos migratorios é algo consustancial ao ser humano. Contemplamos non só a emigración galega histórica, sino tamén en todas as etapas da mesma e tamén incluso non máis reciente agora, como é a chegada dun proceso de retornados dos protagonistas e dos seus descendentes que por problemas que hai no continente americano, vexamos o caso de Venezuela ou Brasil mesmo, que están retornando ao seu país. E, por exemplo, tamén a chegada moito menor que noutros lugares de España, pero dunha certa corriente de inmigrantes de outras culturas que son acollidos aquí. A nosa sede está na Biblioteca e Arquivo de Galicia da Cidade da Cultura de Santiago. As instalacións, trasladáronnos un pouco, sobre todo, por albergar moito mellor os fondos que nos temos e os obxectivos xerais do arquivo, cando foi creado, foi intentar convertirse nun espacio de traballo científico e cultural que entre as súas tarefas diarias está a elaboración de bases de datos referenciais e como prioridade a recollida, custodia, clasificación, sistematización e difusión dos fondos xerados en todo o proceso migratorio. Unha das nosas prioridades é a recuperación e salvagarda dos fondos da inmigración que se espallan polo mundo e para evitar, na medida das nosas posibilidades, a súa perda por destrucción ou extravío. É o caso da recuperación da documentación existente, pois, por exemplo, no caso das sociedades de migrantes creadas en Cuba, que tanto pola idade dos socios que cada vez son maiores e demais, e pola gran crise económica que vive a illa, pois teñen aí a posibilidade de que se perda. Actuamos, pois, como un centro de documentación, investigación e difusión, referencial para o estudio dos movimentos migratorios. Como centro de documentación, prestamos tamén servizos de asesoría tanto a institucións públicas como a organizacións culturais, ademais de a estudiantes e particulares que solicitan información sobre os seus familiares e sobre o fenómeno migratorio. Cada vez máis temos solicitudes dos nosos fondos gráficos, basicamente, para a realización de documentais, exposicións, ilustración de libros, etc. Os fondos da Arquivo da Migración son de natureza moi diversa. Temos fondos bibliográficos, documentais, gráficos e audiovisuais. Cando se recopilan estes fondos, nós non priorizamos a originalidade do fondo, que o fondo sexe original. Claro que nos encanta recibir os orixinais, pero o noso interese, sobre todo, é salvagardar a memoria e o que nos din eses documentos. Entonces, a gran maioría están reproducidos en diversos soportes, a gran maioría están digitalizados, máis do 70%, pero tamén temos algúns en formatos microfilm. Hai que ter en conta que nos anos 90 casi todo estaba microfilmado e incluso chegamos a ter tamén fotocopias. Si, tamén temos unha parte de orixinais gracias ás doazóns de sociedades de migrantes ou de particulares que nos coñecen e nos ceden eses fondos. Unha das tarefas, como veño dicindo, é que do Arquivo da Migración é a localización dos fondos referentes á emigración, tanto nos arquivos dos países de acollida como nos arquivos de Galicia, principalmente nos arquivos municipais e parroquiais, notariais ou de outras institucións que existen. E tamén nos arquivos españois. Centralizar un pouco toda a información que poda haber sobre a migración galega no noso arquivo. Entre as fontes que se poden atopar nos arquivos municipais, desde censos, listas de quintas, documentos relacionados con obras financiadas polos nosos emigrantes, pódese destacar a recuperación e posta en valor dos chamados libros de emigrantes,
nos que aparece o rexistro dos emigrantes que saen de cada concello e están datados basicamente entre os anos 20 e 40 do pasado século e no que aparecen moitos datos personais do emigrante e non en todos os concellos conservan estes libros, moitos desapareceron, pero, bueno, máis ou menos nos intentamos saber onde están e se nos permite unha copia digitalizada, telas aquí a disposición dos investigadores. En concreto, temos dos concellos de Dumbría, Vedra, Brión, Cervo, Lalín, Barreiros ou Carballiño, entre outros. Dispoñemos tamén de fondos institucionais moi ricos en fontes nominativas, como, por exemplo, poden ser todas as fichas de migrantes que saíron a partir do ano 57 pola Comisión Católica de Migracións da Delegación da Coruña e polo Instituto Español de Migración. Son unhas fichas nominativas con moitos datos sobre os emigrantes que nos sirven para facer traballos e valoracións. Non só emigran non só a Europa, sino tamén non só a América, sino tamén a Europa. Un dos principais fondos que temos son as fontes recuperadas das sociedades de migrantes galegos. Os galegos, cando chegaban ao país da acollida, relacionábanse entre eles mesmos e creaban unhas sociedades para apoiarse mutuamente e para axudarse en caso de necesidade. Moitas destas sociedades, sobre todo as de ámbito macroterritorial, creaban hospitais, escolas, etc. Estas sociedades conservan unha documentación moi amplia e, nun primer momento, era unha recopilación minoritaria, pero xa a partir do ano 2003, co apoio da Xunta de Galicia, se fixe unha reproducción moito máis sistemática da documentación existente en diversos países, nos países de maior acollida de migrantes e tamén que pola idade destos e polas dificultades podían desaparecer. É o caso de Cuba, Argentina, tamén temos de Uruguai, Venezuela, Brasil. Bueno, perdón. Temos concretamente fondos de máis de 482 entidades galegas que en todo o mundo, existentes en todo o mundo. A gran maioría, como xa dixen, eran de América. De Europa temos bastante menos e dentro de América destaca Argentina, Cuba, Brasil, Venezuela. Argentina, porque tamén é o país de maior acollida de migrantes e que maiores realizacións fixeron e máis crearon máis sociedades, por iso destaca tanto o seu número. A tipoloxía dos fondos societarios é moi diversa, é todo tipo de documentación que propia de calquera asociación que se crea e que ten un funcionamento legal e formado. Temos desde libros de actas de reunións das xuntas directivas, correspondencia non só entre as sociedades de migrantes dese país, sino tamén con Galicia, peticións desde Galicia de axudas para América. América era un pouco a terra de salvagarda cando se quería construir unha escola, arranxar unha ponte, había un naufraxio, pois moitas veces particulares e mesmo os concellos pedían axuda aos irmáns que estaban en América porque sabían que podían eles xuntarse e conseguir uns fondos que enviar a Galicia. Temos tamén os libros de contabilidades, moitos libros de rexistro de socios e fichas de socios con moitos datos nominativos. Hai tamén publicacións que editaban estas mesmas sociedades, memorias sociais de carácter anual e tamén moitos folletos das actividades que realizaban, publicacións periódicas como boletíns ou revistas sociais, etc. Estos son algúns dos exemplos da documentación que temos, as fontes nominativas das fichas de socios, a documentación porque, por exemplo, había unhas sociedades que chamamos instructivas que eles se creaban ca función principal de conseguir cartos que enviar a América e construir escolas. Entonces, creaban en Galicia unhas delegacións desas mesmas entidades e tiñan unha correspondencia e, todas as delegacións que construían a escola recibían pormenorizadamente as instruccións desde América, etc. As publicacións periódicas, tamén temos unha colección moi importante de publicacións. Temos tanto revistas e boletíns, que xa lles mencionaba antes, publicadas polas propias asociacións de migrantes, como xornais ou revistas que editaba persoeiros da colectividade emigrada e xornalistas de orixe galega
ou galegos ou tamén exiliados, etc. Temos en total unhas 636 cabeceiras, hai xornais dos que mellor só temos 3 ou 4 números, pero xornais que temos prácticamente completos, como pode ser o Galicia, que editaba a Federación de Sociedades Gallegas de la República Argentina, ou o Galicia, que editaba o Centro Gallego de Bos Aires, o El Eco de Galicia, del órgano de los gallegos residentes en las repúblicas americanas, de 1892 a 1926. Todas estas publicacións, das que ven algunhas cabeceiras, estamos en pleno proceso de, están digitalizadas e estamos en pleno proceso de traballo mecánico para poder colgalas na web e que os investigadores non teñan que vir hasta a nosa sede, sino que os podan, investigadores e persoas interesadas que os podan consultar na nosa web. E contamos tamén, ata o ano 2013, con un pequeno fondo de documentos particulares de emigrantes. Digo a partir do ano 2003 porque cando se comezou o proxecto do que lles falará a miña compañeira, hasta ese momento contábamos con pequenos fondos de persoeiros destacados, como o caso de Ramón Suárez Picallo, Eduardo Blanco Amor, Xesús Canaval, Fernando Iglesias, un actor que se coñecía polo nome de Tacholas, Pepe Velo, etc. Era correspondencia, abundantes cartas, abundantes fotografías, etc. Pero ahora estamos intentando, tamén tiñamos un pequeno fondo de documentos de identificación persoal dos emigrantes máis anónimos, como poden ser pasaportes, pasaxes de barcos, cartillas de identidade ou de nacionalidade, carnés como socios de identidades galegas, etc. Isto é un pouco o que pretendemos incrementar e ampliar. Tamén contamos con unhas, máis ou menos, superior a un fondo de máis de 1.500 cartas integradas en uns 15 epistolarios de 15 familias galegas que guardaron as súas cartas dos seus familiares que vivían en diversos países de América. Temos cartas de Argentina, de Estados Unidos, de Uruguai, de Cuba, tamén de Europa, a migración máis preto no tempo, dos anos 60 e 70, de Alemanha e de Suiza. E con estas cartas, incluso, o Arquivo da Emigración Galega publicou un libro baixo o título de América para casa, correspondencia familiar de emigrantes galegos no Brasil, Venezuela e Uruguai, con edición crítica e introductoria do profesor Raúl Soutelo Vázquez. Estas cartas, o 40% son orixinais e outras son fotocopiadas, porque as persoas que nos cederon, solo nos permitiron a súa reproducción. Un dos fondos máis solicitados do noso arquivo é o fondo fotográfico, que está integrado por máis de 15.000 fotografías, a grande maioría están digitalizadas e tamén agora temos un foldo cada vez máis crecente con fondos, con fotografías orixinais, moitas por doazóns e tamén por compras que facemos en anticuarios e demais. A maioría das fotografías datan da primeira metade do século XX e son máis da metade, unhas reproduccións de xornais e de revistas antigas de principios de século. Tamén temos fotografías que proceden de exposicións organizadas por nós e, bueno, é unha retroalimentación. Utilizamos as fotografías para as exposicións, pero tamén intentamos conseguir algunhas que non temos e demais. A temática das imaxes, basicamente, é da emigración galega e xa ven aí a temática. Estas son algunhas dos exemplos das que temos. E, bueno, a partir do ano 2013 comenzamos o proxecto que lles vai a falar a miña compañeira. Sí. Bueno, intentarei ser o máis breve posible, porque creo que andamos un pouco mal de tempo. Antes de nada, quixera sumar o meu agradecemento ás persoas que organizaron estas xornadas, a Concha, Vieito e, sobre todo, a Gabriel, que nos visitou persoalmente nas instalacións do arquivo de emigración, invitándonos a participar e así dándonos a oportunidade
de poder ser un pouquiño máis visibles e presentar o noso proxecto de recuperación. Bueno, a nosa proposta de crowdsourcing, claro, é que eu escoitando a Eugenia e a Mariluz, pois, machícome un pouco, pero bueno, vamos a ver, é distinto, non é a mesma transcripción, facer unha transcripción de un documento incluso oficial, como o que se falaba, o que falabas do Departamento de Guerra, bueno, tamén nos Estados Unidos hai outro homólogo, ou dos padróns, que de historias persoais, non? Que son historias non contadas. Incluso a veces no mesmo seno da familia non se saben. O proxecto, bueno, pusémoslle por poñerlle o nome, é un pouco longo, pero é bastante explicativo, é o proxecto de recuperación documental e fotográfica da migración galega. É a nosa primeira convocatoria de participación cidadá abertamente. Trátase dunha campaña de recollida e digitalización de coleccións particulares procedentes, sobre todo, de migrantes comuns. O obxectivo xeral que tiñamos plantexado era o de crear un espazo de reflexión e relación permanente que axude a reconstruir e conservar a memoria gráfica e documental da migración galega. Hasta aí, bueno, da migración galega, referida ao fenómeno migratorio como tal, ida e volta, tocando todas as etapas do proceso migratorio. Temos, pois, que recuperar, preservar, difundir o patrimonio documental e fotográfico. Hai un interrogante. Ese interrogante completaría un ciclo, sería un elemento primordial que é o de compartir, porque hai unha pequena diferencia entre difundir e compartir. O ciclo pode tomar os dous sentidos, difundimos o noso proxecto para poder recuperar, conservar e finalmente compartir. Como todo proxecto de crowdsourcing xurde dunha necesidade. A nosa necesidade é dunha problemática que hai que resolver. A problemática neste caso é, como ben dixo a miña compañeira, o temor e o risco de perder documentos que teñen un valor informativo importante para a reconstrucción da nosa historia. E así tamén pretendemos que deste xeito se externalice e descentralice o coñecemento sobre a migración galega, que se faga máis visible a sociedade en xeral. Para elo, aínda que é unha iniciativa de convocatoria aberta, na que toda persoa pode participar, hai un perfil concreto de participantes ideais, lóxicamente, que son os propios protagonistas do fenómeno. Entón, temos a nosa comunidade de interese, por unha parte, temos as persoas que fan un aporte significativo, poderíamos chamarlle integral, que son as persoas que están emigradas na actualidade, os emigrantes retornados, que é un retorno físico, que non mental, quero decir, que moita xente, a pesar de regresar, de retornar á terra, psicolóxicamente é un retorno non o 100%. E os descendentes. Cando falamos dos descendentes, non solamente falamos dos sobriños, primos, dos emigrantes, falamos tamén dos fillos. Fillos de migrantes, mal chamados retornados. Son persoas que nacen no seno, no destino, no país de destino, donde seus pais decidiron iniciar a aventura migratoria, pero eles naceron nesa sociedade, non retornan, inmigran na sociedade dos pais. Entón, son informantes directos, non son protagonistas como tal, son protagonistas pero a inversa, emigran do país de destino dos seus pais e teñen unha canteira de información vital. Logo temos outro tipo de destinatarios do noso proxecto, da nosa proposta de crowdsourcing, que son os investigadores, estudosos do fenómeno, os amigos dos emigrantes ou veciños que tiveron algún momento unha correspondencia, intercambio de fotografías, etc., e a comunidade estudiantil en xeral. Cando falamos de comunidade estudiantil, aquí no noso caso, recibimos sobre todo de profesorado e alumnado da universidade.
Os investigadores como poden contribuir con nós? Pois moitas veces sacan un produto que é unha publicación científica e para elo utilizaron pois fontes informativas ou informantes e recopilaron a súa información, non só a información, sino a súa documentación. Eles forman parte dun circuito de confianza que queremos establecer ou crear. E moitas veces, unha vez que teñan feitas as súas publicacións, nos remiten o que boamente lles cederon os emigrantes. Poderíamos decir que este aporte é parcial. Non é igual ter por exemplo, tamén facemos entrevistas orais, a información directa dun protagonista, pero, aínda así, é de vital importancia. Que tipo de material solicitamos? Bueno, todos tedes na carpetiña unha folla modestamente realizada por nós, fai unhas horas, sobre a información que a tipoloxía de documentación que necesitamos. Desde que se inicia o proceso migratorio, non, desde que se toma a decisión de sair do lugar de orixe, xa empeza a produción dunha documentación antes de sair. Entón, toda o que é a tramitación antes de partir, os papéis de tramitación, todo o necesario para entrar no país de destino, todo eso xa empeza aí a canteira de documentación que podemos percibir. Por exemplo, fotografías que atenden ás imaxes, ou sea, imaxes que recrean a partida, por exemplo, nos sitios de embarque, no porto, aeroporto ou estación de tren, autobuses, etc., dependendo do destino, unha vez que chegan ali, logo os documentos identificativos oficiais como carnés de identidade, pasaportes, billetes os billetes para embarcar, cheques bancarios dos envíos de remesas, expedientes de matrimonio por poder, un carné de un socio, por exemplo, se pertencen a unha entidade societaria, como comentaba antes Teresa, un centro galego, etc., algunha documentación que os vincule con esa sociedade, múltiples documentos. Durante a súa trayectoria laboral, a vida laboral, pois un contrato, unha tarxeta da Seguridade Social do país de destino, unha tarxeta de visita dun negocio que montaron ou da empresa na que traballaron, fotografías no lugar de traballo, nun momento de descanso, fotografías tamén, correspondencia cos seus familiares, unha postal, unha carta, temos cartas incluso algo comprometidas, no sentido de que falan de cousas realmente importantes de decisións de familia, de mandar cartos, se os mandan, se non os mandan, que algún membro da familia está de acordo, outro non, de conflitos familiares incluso. É íntimo total. A vida cotidiá, pois nos seus fogares, os seus fillos, fotografías e documentos relativos pois a toda a etapa evolutiva de calquer ser humano, os nenos na escola, comunións, bautizos, reunións, bueno, temos hasta esquelas, que, bueno, é un pouco así, pero temos esquelas tamén. E logo, documentación tamén se para ou párase o proceso unha vez que deciden voltar, non. Tamén necesitamos saber o grado de integración que ten o retornado. Que fai cando ven? Cando ven o que facía, a pegada que deixou, dependendo do tempo no que viñera, e como se integrou de novo na sociedade. Máis que retornados poden ser a veces uns novos inmigrantes. Este tipo de documentación é que nos solicitamos. Ahora, grabacións domésticas, obxetos. Os obxetos, alguén nos donou algún obxeto, pero é un pouco máis complicado. O que facemos tamén é sacar unha fotografía. Grabacións domésticas de películas, hai algunhas que temos, bueno, reflicten a vida cotiá. Como vos decía, trátase dunha multitude, porque, claro, falando do concepto xa bastante comentado do crowdsourcing, participación, multitude, non é igual
temos un grupo de, o sea, unha comunidade moi particular, moi peculiar, é vulnerable. Entón, a veces compartir a vida privada e pasala a este do privado ao público é un pouco laborioso, é un proceso laborioso, é un proceso de mentalización, de búsqueda, e de selección, de material, e decidir que se doa e que non se doa. Cando empezamos ca campaña, como todas as campañas, pois ideamos un plan de difusión que non foi ao 100%, porque non chegou a en todos os nichos da sociedade podemos atopar informantes e doantes. Non chegou a todos, pero, bueno, estamos nese camiño. O primeiro que se fixo foi difundilo na nosa web corporativa e páxina do Arquivo de Migración, e logo, a nivel institucional, a Secretaría Xeral de Migración fixo eco da nosa iniciativa, e algún xornal, grupo de investigación universitaria, etc. A partir de aí, nós tamén tomamos manda do directorio que temos do mailing, de correos electrónicos, presentamos por vía correo electrónico a nosa campaña. A partir de aí empezamos a recibir doazóns espontáneas, sin ningún tipo espontáneas. Chegaban persoas ás nosas instalacións cun perfil determinado, representado por este señor que vedes na imaxe, por exemplo, unha persoa xa de avanzada idade. El non é emigrante concretamente, pero foi fillo dun emigrante que o seu pai tivo cando tiña 73 anos. Ten unha larga historia que contar e tivemos, como comento, un grupo de doazóns espontáneas. Recibimos as fotografías e documentos, digitalizamos nós e montamos un CD con todas as imaxes para a súa difusión, para que difundan entre a súa familia pois esas fotografías que algúns teñen, outros non, que miña prima ten, pero non. Froito desto, foron chegando máis doazóns. Isto non é unha gratificación para eles, darlles un CD, porque hoxe en día calquera pode facelo. Isto simplemente é o inicio, pero é un colectivo que necesita unha gratificación de outro estilo, un recoñecemento social distinto, que supoño que faremos a través de actividades próximamente. Falamos dunha colaboración espontánea. Hai unha colaboración tamén guiada ou inducida. Claro, aquí, se ti pides, tamén tens que dar. É o caso do acordo, por exemplo, un exemplo que temos do Concello de Ribadeo. Presentamos o noso proxecto no Concello de Ribadeo no marco dunhas festas moi características que teñen, que se chaman Ribadeo Indiano, que se celebran todos os veráns en Ribadeo e que tratan de recordar a pegada da emigración que tivo na súa zona e recordar todas as contribucións a nivel arquitectónico, a nivel de avance económico, etcétera, cultural, etcétera, da zona, e fan unha festa moi bonita, vístense de indianos, fan unha serie de actividades moi vistosas e que quedan na retina dos asistentes. O convenio de colaboración co Concello de Ribadeo, cal era o compromiso? Eles presentan o noso proxecto, pero nas propias instalacións do Concello reciben as doazóns, digitalizadas, e logo volcannos a nós esa digitalización, de maneira que este patrimonio queda no seu propio Concello e tamén no Arquivo de Migración. Outra forma de recuperar fondos de coleccións particulares é a través da comunidade universitaria. Como ben comentei antes, hai un compromiso de algúns membros da Comisión Técnica, neste caso, por exemplo, de Pilar Cajiao, Francisco Durán, Antonio Izquierdo, que se propoñen aos seus propios alumnos facer un traballo nas interactivas e un traballo
de investigación que utilicen fondos persoais dos seus achegados. E logo tamén temos convenios ca Universidade de Santiago de Compostela nos graus de Historia e cada Coruña, Universidade da Coruña, no grau de Socioloxía, e temos alumnos prácticas académicas externas que elixen o noso arquivo e o noso proxecto para colaborar. Os testimonios son algúns, bueno, eles, os rapaces, o que fan é buscar, localizar emigrantes retornados ou familiares e solicitar a súa colaboración, fanlle unha entrevista guiada, grábana, se dá tempo a transcribena, e moitos deles veñen realmente emocionados porque din que, bueno, pasou algún mal momento porque os entrevistados, bueno, choraban, é unha evocación de recordos, entón, pois, é complicado. Para sair finalizando, simplemente, falar, non quero agobiarvos con números, ni con el McAfee tampouco, decir, de onde proceden as doazóns. Unha cousa son doazóns, temos máis de 200 doazóns recibidas desde 2013-2014, máis ben. Pero non quere decir que ese é o número de emigrantes, porque a mellor unha persoa trae fondos de 3 emigrantes distintos, da familia sanguínea, da familia política, etc. Eso non os temos contabilizados, pero son moitos máis. Os países dos que máis recibimos documentación e fotografías é de Cuba, Argentina, Venezuela, Brasil e Estados Unidos. Estamos falando de América e de Europa, Suiza, Alemanha, España, Francia e Holanda. A asignatura pendiente do Arquivo de Emigración é a emigración, os fondos europeos. É o que menos tiñamos e agora estamos recibindo moitísima documentación. Cando poño mapeo de fondos recollidos, eso é, o mapa non está baleiro. Esa é unha das nosas finalidades, poder facer un mapeo tanto en Galicia para saber a procedencia dos doantes como no resto do mundo para saber os destinos que tiñan elexidos e que nos cederon os seus fondos. Bueno, decirvos que a altura de hoxe temos máis de 13.044 registros digitais e que, bueno, grazas á colaboración voluntaria dos cidadáns. Espero que non me estendera moito, simplemente darvos as gracias e animarvos a que compartades, porque seguramente que vos nas vosas casas tamén tedes algo que aportar e axudar. Moitísimas gracias.